Hola a todos, volvemos os de Alada e volvemos desde Allariz, pero coas mesmas intencións de sempre, coa intención de desfrutar da nosa música tradicional en todas as súas formas, ca música que nos sae do corazón, ca música que nos sae da pel. Así que preparadevos para disfrutar desta noite e, sobre todo, para cantar, porque temos algunhas das mellores voces da música tradicional galega e case todas son de homes, porque os homes tamén cantaban e, afortunadamente, seguen cantando. Homes como os de Traixadura, os de Orfeón, que hoxe veñen coa colaboración de Cantigas e Agarimos, homes que son herdeiros daqueles coros de Perfecto Feijó, de Aire da Terra, que xa cantaban alá polo século XIX. Temos outros que son tamén herdeiros dos informantes que gardaron para nós toda esa tradición oral e musical. Por exemplo, Enrique Peón e Xuxo Fernández xuntos forman Radio Cos e tamén están neste Alalá. Homes sensibles, homes guapos, homes con jalanura, homes como David Salvado, que nos vai poñer o chapel de pita ca súa voz maravillosa. Así que xa vedes, temos homes, temos mulleres e temos música, temos festa. Tendes algún plan mellor para esta noite? A que non, quedade e ide afinando. Así soa a música inconfundible da nosa cabeceira, o Melro. Así que, para facer a festa desta noite, que mellor que traer os nosos músicos de cabeceira, os Traixadura. Xaquín. Hola. Toñín. Hola, que tal? Que prazer inmenso volver a encontrarnos con vos outra vez. Sempre nos dá moitísimo prazer. Nunha festa galega, cales son os condimentos indispensables? Gaiteiros e xente para bailar. Xente para tocar, xente para cantar e xente para bailar. Gaiteiros, vos o que queríades facer cando empezastes era precisamente eso, facer un grupo de gaiteiros para facer festa, non, Xaquín? Sí, ese foi o primeiro obxectivo do grupo e incluso tamén, aparte de facer festa tocando, tamén cantando, que facíamos os nosos atrevementos con voces, que logo pois todo isto confluiu no que despois foi Orfeón en Traixadura e o que hoxe é Traixadura. Isto tampouco era tan novidoso, porque xa a finales do século XIX había un señor que se chamaba Perfecto Feijó, que se axuntaba aos seus amigos para cantar. Claro, nos sempre dixemos que non inventamos absolutamente nada. Máis dunha vez nos preguntaron cal era a clave de Traixadura. Traixadura non ten ninguna clave de nada, simplemente, primeiro, que facemos o que nos gusta, e segundo, que facemos algo que se fixo toda a vida e que toda a vida conectou coa xente. Polo tanto, a única clave de un éxito é que iso que é popular e que lle gusta a xente, pois facelo abaixo ou arriba dun escenario, danos exactamente igual. Ven una galiña branca que me veu de redondela. Ven una galiña.
xa vistes que empezamos forte con Traixadura, con Cantigas e Agarimos cantando, pero agora a cousa non vai ser menos, porque teño aquí dous homes, como a dous pinos, sintonizamos Radio COS, que ven sendo Quique Peón e Xuxo Fernández, que ven sendo Radio COS o vosso punto de encontro, ou algo así, non, Quique? Sí, máis ben sí. Bueno, de encontro ou desencontro, porque... Bueno, xa empezan as tirantetes, ainda non máis empezar sí. O programa. Hai de todo, hai de todo. Hai cousas máis tirantes e cousas máis máis apejadas. Mira, nós xa non éramos para ter un grupo, pero agora que o temos, pois vamos a gir. Sí, hai que seguir, porque xa que puxamos un nome e todo... Mira, por que fixestes? Por que fixestes? A ver, en serio, que vos xa estabades nesto da música tradicional, pero por que se vos dou por xuntarvos para cantar e formar Radio COS? Foi despois dun viño. Os viños son malos compañeiros. Sen querer, fiámoslo sen querer. Por iso, habendo isto, non o facíamos, pero... Pero agora que estamos... Pero agora hai que seguir para diante. É verdade. E agora que estades, vas a facedes un no, disco e todo... Ben, caemos ben cantando un co outro, eso sí. Caemos ben un co outro. E como son un pouco raros, neste programa, eles empezan por o final. Empezan cantando a muñeira de despedida. Por que, Xurxo? Pois, porque o que non lle gusta xa pode marchar tamén. Ou resintonizar. As cousiñas claras. Claro, sí, sí, o concerto, primeira peza, muñeira de despedida. Chicos, o que non te ha de acordo xa queda despedido. Non a marchar porque... ninguén, porque lles vai ajustar ben. Sí, pero bueno, a educación... Sí, pero bueno, por si acaso, aí nos dicimos. Vou bordar la despedida, vou bordalo para verme. Vou bordar la despedida que la dan a mi camerme. Ai la la, ai la la, ai la la, la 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 la. Unha despedida soa, unha non vale a pena. Vai a unha, vai a dúas, el vai a unha dúcia e media. Ai la la, ai la la, ai la la, la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Vou bordar la despedida como dan os labradores, con el sombrero en la mano, adiós ramito de flores. Ay la la, ay la la, ay la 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 la. Esta borba y de remate, esta borba y de remate. O oh, que mal le parecerá que mal amor te o mate. Ay la la, ay la la, ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Eu xa vos decía que no programa de hoxe íamos cantar ben, que ían cantar moitos homes, homes que levan a música na pel, no corazón, homes guapos, homes con jarbo, e ainda nos faltaba David Salvado, David. Hola. Que ben que estés. Unha das voces máis bonitas da música galega, unha voz masculina que aprendeu de moitas voces femininas. Efectivamente, eu son un reflexo de todos esas mulleres que, coas que
coas que traballei casi, que, grabando e escoitando e vivindo con elas, pois un pouco a miña voz é un reflexo de todo eso, eso que aprendín con elas. Sí. Un dos sitios nos que esteveches foi en Gargamala, en Jarjamala, como din elas, mulleres fortes tamén, poderosas, moitas veces solas, porque é unha zona, por exemplo, na que moitos homens marcharon a emigración, e hoxe vas nos cantar unha peza desa zona. Sí, Gargamala é un sitio espectacular, folclóricamente falando, é desas zonas que cantan cosacho, que é unha cousa moi espectacular e moi casi étnica, me atrevo a decir, e si temos un tema no disco adicado a elas, Jarjamala. Gargamala ten a zona, Gargamala zona ten, Gargamala ten a zona, de cantar e bailar ben, ai la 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 la. Xadura empezou coa necesidade de tocar, de facer festa, porque querían ser gaiteiros, pero, decía antes Xaquín, houve un momento no que xurdiu a necesidade de cantar. A nos nos gustaba cantar de toda a vida, e ademais que de toda a vida os gaiteiros tocaban e cantaban, e era unha parte máis da festa. Pero pasábamosle moi ben ata que había que editar discos. Entón, víamos que nos discos, bueno, para pasarlo ben cantábamos, pero para gravar un disco non eran as voces adecuadas. E sobre todo para facer unha foliada con forza. E de aí saiu a necesidade. Trixadura canta, sobre todo co corazón, canta como Trixadura o sinte, non? Os nosos compañeiros e amigos pois disfrutan, igual que disfrutamos nós, os músicos, e todo se basa neso, en sentir a música tradicional, na paixón que poñemos todos nesto, e non hai máis alá. Ei, ven o vento do mar, ei, ven o vento mareiro, ei, ven o meu queridinho vestido de marinheiro, ei, ven o vento do mar, ei, ven o vento mareiro, ei, ven o meu queridinho vestido de marinheiro. Se chove, deixa chover, xa
máis de choa e vente. De ti non me ide apartar, se chove, e xa chovere. Xa orballare, xa orballare, por máis que choa e vente. De ti non me ide apartar. Pasei pola ponte abaixo, vi saltar unha sardinha. Mariñeiros, idioma de bota de ella traíña. Pasei pola ponte abaixo, vi saltar unha sardinha. Mariñeiros, idioma de bota de ella traíña. Se chove, deixa chover. Xorbaña, deixa orbañar. Formas que choa e vente. De ti non me ide apartar. Se chove, deixa chover. Xorbaña, deixa orbañar. Formas que choa e vente. De ti non me ide apartar. Falame un pouco da música que facedes. Hai quen di que ten, bueno, pois algunhas pingas por aí tomadas, ou mellor de outras músicas minoritarias, súa un pouquiño, non sei, balcánico ás veces. Tamén é certo que os violins, por exemplo, o Cego dos Vilares, xa soaba un pouco por aí. Bueno, sí, a ver, Radio Cos non é unha cousa tradicional, aunque temos moitos compoñentes, a maioría dos compoñentes que conforman a nosa musicalidade son tradicionais, tamén é verdad que estamos no mundo e un mundo no que estamos influídos por outras músicas, non? E daquela nosotros non queremos, é unha maneira de decir, é a nosa música, pero non está soa, hai moitas outras músicas que son irmáns, non? E esta é un pouco a idea. A música galega é unha música que gusta moito por aí fora. É unha maravilla. Nosotros acabamos de chegar de Polonia e foi un éxito, pero abrumador, Xurxo. Sí, porque nós temos unha riqueza e unha variedade
que é bastante singular, no, dentro do contexto europeo. Temos, pois iso, unha variedade, porque aquí da aldea a aldea xa variaba todo. Como os camiños eran tan malos, e tamén se cadra os veciños eran ruins, pois nós tamén nos diferenciábamos un pouco. Esa paixón que desprende Treixadura transmítese. E non só conseguiron cantar eles, senón que conseguen que o público cante con eles. E é unha emoción, podo che dicir que é unha emoción grandísima, impresionante, ver como a xente xúntase co grupo e facemos un inmenso orfeón cantando, por exemplo, Fisterra. Eso é. As primeiras veces emocionaba moitísimo, agora estamos un pouco máis afeitos, pero aínda así sempre será moi emotivo. Aínda chorades un pouquiño cando cantades Fisterra, aínda se chincollas un pouquiño o corazón. Home, un pouco non, moito.
Os homens cantaban, pero as mulleres cantaban máis, cantaban para todo. Penso que cantaban todos, as mulleres e os homens, pero realmente as responsables de que o folclore este vivo agora mesmo é das mulleres. Elas usaban o sacho, usaban as latas de pimentón, as pandeiras, as panderetas, pero non usaban batería. Eso sí que non, eso falo ti e algúns outros músicos novos galegos. Pois mira, elas non usaban batería porque non a tiñan. Pode ser. Pero son tan abertas que poderían usar o que foran na época. Elas usaban, pois, efectivamente, unha lata, unha fouce, unha sartén, unhas pandeiretas, o que tiveran. Meu cabaliño cabalo, meu cabaliño redondo, eiche meu cavalinho cavalo, meu cavalinho redondo, e eiche de levar comigo, se tú me levas no lo Ruxa ferro, ruxa ferro, ruxa ferro, e venta o norte, que o diñeiro do meu amo non se jaña nesta que a miña vai acabada. Lerela, cantar baixo, vai a cantar o inferno, lerela, lerela, lerela.
Bueno, que tal foi o Xunteiro, Antón? Imagino que ben, porque parte da xente que xa estaba no Orfeón da Treixadura tamén formaba parte do Orfeón de Cantigas. Sí, de feito, 4 membros de Cantigas ao mesmo tempo formaron parte de Treixadura, ora 3 deles, e, polo tanto, aí a compenetración foi fácil. Non? Nos sentimos moi cómodos, nos dá a impresión que eles tamén están cómodos con nós, e, vamos, un matrimonio moi ben avenido neste caso. Non? É un orgullo estar con eles, é unha xente moi especial e esperemos poder seguir ao lado deles. Cos, decíasme ti antes, estaba escoitando por aí, falábamos dun videoclip que tendes grabado, de 7 cuncas, e decíasme, é moi Radio Cos, iso que quere dicir? Bueno, a nosa lenda neste disco é falar un pouco das cosas que están á vista e non se ven ao mesmo tempo, que viven nun mundo de invisibilidade, digamos, non? Por exemplo, pois as ortiñas que hai de arredor das grandes cidades de Galicia, que son ortiños pequenos, as saídas das cidades, que pasas por elas, entras, sales, e cando te metes dentro e ves, hai un montón. E entón, bueno, un pouco ven a referirse que a música tradicional está un pouco, hai moita, pero está un pouco invisible, non? Un pouco ligado ao que nos atopamos nós tamén cando íamos polas aldeas que a xente maior cantaba e mesmo os fillos non sabían que cantaban, os netos, non? E nos dicían, non, a miña nai non sabe nada, meu pai non sabe nada, despois eran grandes tocadores, grandes bailadores, non? Grandes artistas, non? Iso é. Non chasquero, non chasquero, na bizardo teu na vale. Non chasquero, non chasquero, que me poden facer mal. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Sete cungas de papa de mi.
E quebrou-lhe o cordão do xutilho de tanto pencheu. Tinha fome, comeu outra seta e mais recucou. E depois fiz o arco do rei, pum, estocou. Seguides bebendo das fontes tradicionais dos campaneiros, dos Rosales, dos 30. Que vos di, por exemplo, non sei, o gaiteiro José Romero, dos Rosales, cando vos escoita tocar? Hombre, el supoño que en particular estará moi satisfeito de que un grupo como Treixadura siga un pouco os pasos do que eran os Rosales, porque tamén foi un dos grupos que nos inspirou. Tamén tocamos algún tema deles. Está claro, hoxe máis que nunca, que os gaiteiros tradicionais son a nosa base, son a nosa inspiración. Thank you.
cando fai música, imagino que se ten que sentir, sobre todo, libre, non? Eu, xa a nivel personal, son unha persona bastante libre, un espírito libre, me chaman os meus amigos, con todo o que conleva eso, bo e malo. A música ten que ser o mesmo, é un reflexo de neste caso, a cultura, pero tamén de min mesmo. Non? Liberdade na maneira de cantar, liberdade na instrumentación, liberdade tamén nas letras, Davide, porque no teu último disco, en Lobos, hai polo menos letras de dous poetas novos galegos, de dous talentos, Gonzalo, bueno, eu digo xa polo menos dous, que eu así, vin así rápido, que eran Gonzalo Hermo, Luis Valle, e quen máis está? Está Xavi Xardón e Gaby Reboredo. Preciosa, donde me levas, eu xa non teño vontade para esquecer os teus ollos, para quererte a metade, para quererte a metade, ay la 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 la, ay la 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 la. E un lobo famento ora, triste vai me triste volto. Triste vai me triste volto, ai la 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 la, ai la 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 la. Me mouro, como un lobo vou me volto. Emboscado miro dentro, un bo peito dire odio. Un bo peito dire odio, ay la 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 la. Ay la la. Para quererte a metade, ay la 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 la, ay la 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 la. Creando casi casi como unha familia na que cada vez hai incorporacións, de vez en cando tendes hasta unha muller, tendes a Magoia. Sí, uf, temos o luxo de ter a Magoia, que é unha grandísima gaiteira, unha grandísima música. E en 25 anos, pois xa te podes imaginar. Hubo un montón de cambios porque a vida te vai facendo madurar, ti tamén vas collendo experiencias, vas vendo que as cousas se poden facer de outro xeito, pero sí que hai unha esencia. Hai, digamos, un Santa Santorum que desde o primeiro día ata hoxe siga aí, e eu penso que o que nos permiteu aguantar 25 anos, ter a idea moi clara do que é Treixadura, ter a idea moi clara do que queremos facer, ter unha base musical moi clara e na que queremos permanecer no tempo, e ese foi, desde logo, o que nos fixo chegar a onde chegamos. Colos al abaixo vai unha troita de pé, corre que te corre, que na moidera coller, que na moidera coller, que na moidera pillar, na cabalón de la ira. Corre que te corre, que na volver a coller.
cabalón de la ira, mi niña do a rezar la corticela. Si vas por las platerías a rezar la corticela, tomarás a una bendita, los caballinos te pegan. Tomarás a una bendita, los caballinos te pegan. Los caballos son mayúa, no hay carne. Corre, corre, que la bollera, que la bollera, que la bollera, acabará. Aqueles ritmos que nos chegaron de fora vía marítima, en moitos casos a través de emigración, e que tamén enriquece, por exemplo, as rumbas que agora tanto se bailan e que chegaron, sí, pois algún día por barco, probablemente, ¿no? Sí, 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 todo, todo enriquecedor. Ademais, Galicia é como un fin de camiño, e vamos a facer referencia ao Camiño de Santiago, pero é como un Finisterre, que o é, e entón todo como que a pousa, que queda, non? Non é unha cosa que vaya a veña, queda. E entón, eso, despois, agroma, e é a nosa música, a nosa cultura. Bailar, bailar rumba así un apegadiño tamén presta. Home, presta bastante. Depende con quen, Depende con quen, porque hai de todo. Bueno, es que esteades na casa, pillade o que teñades orado, vos bailade a rumba, que de eso se trata. Una buen rumba bailada por un buen mozo, que bailarla con cualquiera y bailarla poco y poco. Arrumba, arrumba, arrumbe, baile. Yo no sé yo que tenga rumba que cada día me gusta más. Para cantar bien el rumbe, para ser un buen rumbista, hay que ser desvergonzado, también hay que ser marista. Arrumba, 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 baile. Yo no
fuerte en la rumba que cada día me gusta que cada día me gusta más. Todos los que cantan ven arriman son a guitarra y yo como canto tan mal me machejo ne me chamen. Arrumba, arrumba, arrumba baile. Yo no sé yo que ten arrumba que cada día me gusta más. E todas as mulleres das que ti aprendiches, das de Garamala, das de Elena de Toutón, que diría Elena agora? Este virá cantando isto. Elena, xusto me preguntas por a miña favorita, unha persona especialísima que ti coñeces tamén, que coa que estou moi triste que xa non está. Este disco estaba bastante dedicado a ela, tiña moitas ganas de que escoitar esa versión que fixen dela. Sei que lle iba a encantar, sei que se iba a emocionar, e eu con ela, non? Sei que, bueno, supoño que a escoitará, eu creo moito na enerxía e supoño que a escoitará donde este. Eu sei que lle iba a gustar, fíxeno con esa idea e fíxeno con corazón. Gabrieliño cravo d'ouro, Gabrieliño cravo d'ouro, ai, dame un alfiler de prata, para tirar unhas piñas. Para tirar unha espiña, ai, do corazón que me mata. Teño unha cabeza nova, teño unha cabeza nova. Feita o meu parecer,
para vivir en este mundo, para vivir en este mundo. Ay, que no osé comprender. Estás formando unha familia na que tamén houve perdas, algunha como a de Morgan, que vos marcou profundamente. Sí, marcou unha época, a pérdida de Morgan, moi desagradable para nós. Sobre todo porque había que seguir tocando, e os primeiros concertos foron moi complicados. E en todos os concertos hai un tema que é o canto do meu compañeiro, que para nós ten un significado moi especial, porque é como, de repente, notar a Morgan no escenario. E entón ese tema se canta sempre, sempre está en cada concerto, e é o momento do concerto no que conectas outra vez co pasado, co que sintes que está connosco e que é a mellor homenaxe que se lle pode facer, claro. Ao final un ten case unha sensación positiva, non? Cada vez que canta esa canción, porque se recorda precisamente de como vivía Morgan a música, de como cantaba e como a disfrutaba. Pois mira, ao revés do que se pensa, Morgan, cando se foi, non deixou un espacio, non deixou unha ausencia, deixou un cheo absoluto de moitos alumnos e alumnas, nenos e nenas que ele iniciou neste vicio tan bonito que é a música tradicional galega e que agora siguen a trixadura a todas partes cantando as nosas cancións. O legado de Morgan, que era un legado popular, porque ele non cobraba por enseñar, era unha persona que tiña a filosofía de que a música era de todos, non? Entón, polos barrios de San Pedro de Santiago, por onde ele, digamos, tiña o seu alumnado, deixou unha herencia moi importante que hoxendía está viva gracias a ele. E hai nenos e nenas que ahora xa son homes e mulleres que siguen cantando os temas populares gracias a Morgan. Me ausento.
chorase. Que botas o hay las penas, que botas o hay las penas, pero que no lo olvidase. Come por aquí abajo, come por aquí arriba, tirando la milla roca, gobernando a mi vida. Come por aquí abajo, come por aquí arriba, fiando la milla roca, gobernando a mi vida. Como está o baile? Porque hai xa bastantes anos, eu recordo unha lala que fixéramos contigo na Coruña, e recordo que ti me decías daquela que tiñamos que darlle un empurrón a isto da música, a ver se conseguíamos que a xente saíse a bailar de verdad, as festas saíse a bailar de verdad as rúas, conseguímolo ou non? Creo que melloramos moito, as foliadas agora, sempre hai xente que sabe bailar, non é o tema de antes, que estaba todo mundo mirando. Eu creo que agora adiantamos moito neste sentido, non? E temos unha boa semente, non, Xurxo? Porque hai moitísimos rapaces a día de hoxe, os que non cantan, tocan, bailan, eso ao final notarase. Hai unha canteira ben boa que está aí atrás para seguir o camiño, e a ver se son capaces, porque tamén hai que saber seguilo. E a xente de antes tiña un espírito que se cadra aos novos costa lle máis entendelo, porque teñen máis onde se distraer tamén. Un amor que xa foi meu torna de novo a quererme. O carbón que xa foi brasa con pouco lume s'acende, con pouco lume s'acende. Ai la la la, ai la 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 la. Dentro do meu peito teño duas escamas dun peixe. Porta parou cando limón te namores, que fará que no botou, que fará que no botou. Ai la la la, ai la la la. La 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 la
o teu porque morrerá, o teu porque morrerá, ay la la la. De Pertujal aluma toda Galicia, que de sus amores nuevos ya me llegó la noticia, ya me llegó la noticia, ay la la la, ay la la. Cinco anos de traixadura dan para moitísimas cousas, para moitas cantigas, para moitas pezas, para moitas anécdotas e para logros increíbles como conseguir que moitos de nós pensemos que algunhas das pezas que creemos populares ou tradicionales son realmente de composición de traixadura. Pois sí, para nós é un orgullo tremendo que a nosa música chegue ao extremo de considerarse tradicional ou popular, porque iso quere dicir que está feita dun xeito que chega a xente. E iso, para calquera que se dedique a música tradicional, a música galega, é o mellor logro que podes conseguir. Que alguén pense que realmente o que estás tocando elevase cantando anos e anos, porque para nós iso é chegar, conectar directamente co público. Con que pezas vos pasa isto, Moncho? Actualmente pásanos con todas, porque nos temos a sorte de que o público aceptou a música de traixadura como parte dele, non? O sea, en realidad nos usamos patróns que son reconocibles por toda a sociedade. A música que se cantou sempre, que se debería cantar hasta hoxendía, nos non estamos en realidad inventando un sistema novo, estamos collendo o que o povo nos enseñou e que estamos facendo é transmitilo outra vez a quen debería haberlo tido sempre.
sei que unha das cousas que a ti che molesta un pouco é que a xente doxe xa non sabe coller unha pandereta ou non sabe botar unha peza, non sabe botar un punto de maneira natural, é imposible, pero tampouco da outra. A min molesta moitísimo porque é algo tan rico que temos a nosa folclore, a nosa cultura. Dame rabia que non se sepa tocar unha muñeira nin bailar un punto. Ti vas a Sevilla e todo o mundo 100% sabe bailar unha sevillana. Pois aquí o mesmo, non? Un soño para a música galega pois para os próximos anos. A ti que che gustaría? Posto a soñar. A min gustaríame que a música tradicional galega estivera en todas as prazas, en todas as rúas, en todos os mercados. Xa non digo do mundo de Galicia. Gustaríame que se pudera ir a cada vila e nas festas que hubera música galega. Y aunque veño por aquí, no veño por facer mal. Veño por me a divertir con xente do meu igual. Con xente do meu igual. Abre ya fenda, y abre ya fenda. Somos un río de sombras que di fervenza, que di fervenza, que di fervenza. Abre ya fenda y que beban, abre ya fenda. E o camiño ben o sei, ben o vexo dende aquí. Estimaba de levar a un home a par de mí, a un mi par de mí, ay la la la, ay la la la. Abre ya fenda, y abre ya fenda. Ya no son nosos os corpos, son de quen entra, son que entra. Abre ya fenda y que beban, abre ya fenda. Se veño por aquí hoxe, non veño por ver paredes. Veño por velos teus ollos que me estou revendo neles, que me estou revendo neles, ai la la, ai la la la. E abre ya fe fenda, xa non son lobos os homes, son bestas cegas, son bestas cegas, son bestas cegas. Abre ya fenda e que beban, abre ya fenda. Y abre ya fenda, y abre.
esos hombres son de estas tegas, son de estas tegas, son de estas tegas. Abre ya fenda y que beban, abre ya fenda. E así, pasiño a pasiño, cumpristes 25 anos. Que foi o mellor destes 25 anos? Home, estivemos en moitos escenarios, pero últimamente, cando o público realmente comparte a música, sobre todo a música do teu povo, do teu país, e se sinten e saen contentos, sobre todo, o fagas un pouco mellor, un pouco peor, pero sobre todo que a xente sae contenta, satisfeita, sentíndose galego, eso é a mellor recompensa que podes ter, non? Cantabas ver, porque ti cantabas ver. Namorei,
soñando un pouco, mirando cara adiante, que soñades un pouco para a música tradicional? Ui, pois, bueno, os nosos soños eu creo que son compartidos con moita xente que se dedica como nos á música tradicional, e é poñela, de verdad, no sitio que se merece, e é no máis alto. Divulgala absolutamente fora e facer que a xente do país disfrute dela. Eu creo que isto sería o verdadeiro soño. Mociños de rexa feita, o pandeiro no mal nada, nos non queremos pandeiro, queremos pandeiretada. Nos non queremos pandeiro, queremos pandeiretada. E rapaciños de rexa feita, que se redobla tambor y leiro, que a los pandeiros vai comenzar. Oxe facemos la nosa festa, oxe lo facemos la nosa aldea. Festa con bola tan feiticeira, na nosa terra non volará. Señor de igrexa feita, que se redobla tambor y leiro, que a los pandeiros vai comenzar. Oxe facemos la nosa festa, oxe lo facemos la nosa aldea. Festa con bola tan feiticeira, na nosa terra non mola ya. Da que racha, ay Julia, da que racha, ay ferriños, ay pandeiros, ay castañolas de prata, ay ferriños, ay pandeiros, ay castañolas de prata. Hey, rapaciño de igrexa feita, que se redobla tambor y leiro, facemos la nosa festa, festa con bola tan feiticeira, na nosa terra non mola, ai. Era pasillo de igrexa feita, vino verano son do baileiro, que se redobla tambor y leiro, e a do pandeiro vai comenzar. Facemos la nosa festa, festa con bola tan feiticeira, na nosa terra non mola, ai. Pois temos que ir rematando, eu non quero despedirme de vos sin que me digades, sin os vosos soños, soños para a música tradicional para as próximas décadas. Con que soñas ti, César? Home, pois o soño máis importante que temos hoxendía é que a cultura galega se recupere un pouquiño deste baixón tan grande que supuso a crise, que se volva a retomar o gusto por festivais, por actuacións onde a música galega este presente, e sobre todo que non haxa grupos que teñan que deixar de tocar ou que teñan que dedicarse a outra cousa porque non teñen un oco na nosa sociedade. O gallá que isto volva outra vez a onde tiña que estar, que podamos continuar facendo música, facendo que a música, a xente disfrute coa súa música, coa música galega, e que saiamos adiante. Se me permitides, xa que estamos rematando o programa, pois eu tamén vou permitir o meu propio soño que o Alalá tamén continue, e que esa música do Estreixadura, do Merlo, que sega soando no principio de todos os álbumes. Y van por los prados baixo, o Merlo de Maila Merla. Y van por los prados baixo, o Merlo con
Ya pata arriba.